A Ponte do Burgo xa non permite a circulación dos vehículos. Os accesos ao vial foron pechados esta mañá para comezar coas obras de recuperación patrimonial e de penalización do viaducto. Nunha primeira fase de rehabilitación levarase a cabo a demolición das virarrúas para, a continuación, renovar toda a iluminación. Incorpora todas, digamos, as novas tecnoloxías coa adxudicación que se fixo tamén a Sedga de iluminación para iluminar os propios, aos arcos, por un lado, iluminar a propia ponte, cunha iluminación además que respeta todos os estándares de contaminación lumínica. O obxectivo destas obras é recuperar o espírito peonil da ponte e adaptar esta zona ao modelo urbano da cidade. Incorporamos, como en todo o centro histórico, elementos modernos, porque as cidades se fan ao longo da historia e, polo tanto, deixamos unha pegada que se fixo no século XXI. Esta é unha ponte do século XII, ou do século XII ou XIII, pero que agora, se actuamos nela, tamén deixamos pegada de que esa actuación foi na época moderna, non? O proceso de rehabilitación da Ponte do Burgo enmárcase dentro do Programa Integral de Mellora do Camiño Portugués, que tamén inclúe as obras do Gorgullón e da Rúa Virse do Camiño. Que se leve unha imaxen de unha cidade moderna, unha cidade accesible, unha cidade para as persoas, non? E que teñan ganas de volver outra vez, non? Por lo tanto, estamos facendo todas estas obras enmarcadas nese proxecto global de recuperación da historia, do patrimonio e tamén de potenciar o camiño portugués. ¿No? O prazo de execución das obras ascende a un ano e supón unha inversión superior aos 2 millóns de euros.